No ano 2017, os montes de Sallare e Paradela de Caldas sufriron un incendio que calcinou máis de 300 hectáreas. Para recuperar as árbores deste espazo, a Fundación Arume e a Cooperativa Clun colaboran nun proxecto de restauración do monte. O obxectivo desta fundación na que participa toda a cadea forestal galega é tratar de facer unha labor de restauración de montes degradados e montes queimados para producir madeira de coníferas esencial para a nosa industria madeireira galega. Esta restauración lévase a cabo garantindo que o monte recupere o seu antigo estado e reducindo a posibilidade dun novo incendio tan devastador. Diferentes especies que permitan ter tamén un mosaico diverso e contribúan que no futuro, por exemplo, como este caso que vemos aquí atrás, sexan barreiras contra futuros incendios, barreiras de defensa contra o lume. Para as comunidades de montes, este proxecto é vital. Do contrario, apenas terían posibilidades de recuperar toda a súa vegetación. Sería máis complicado porque, claro, os traballos que se fan son moi costosos e non podemos asumilo, claro, evidentemente, porque a madeira queimada dá moi pouco diñeiro, entón non podemos facer os cambios que hai que facer. É importantísima, porque date conta que ahora mesmo na zona na que estamos, pois eso, que sean sobre 70 hectáreas, pois agora vedes todo arredor que está a mitad, por lo menos témola plantada, non? Vamos a intentar ahora este ano seguinte, pois plantar o resto. A Cooperativa Clun participa neste proxecto debido ao seu compromiso de compensar a pegada de carbono. Compensar a huella se pode facer, a pegada de carbono se pode facer de moitas maneiras, pero nos interesaba un proxecto como este, que ten todo o sentido para nós, de colaborar na sostenibilidade do medio rural e do medio forestal e do entorno de Galicia, que ao final é o noso medio de vida como produtores lácteos e gandeiros, non? O seguimento ás plantacións será constante durante os vindeiros anos. O proxecto inclúe traballos como a realización das rozas, das podas e o cuidado constante para garantir unha boa produción de madeira.